Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada coma. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikuraとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Consellería do Medio Rural creará un grupo de traballo específico co sector agrogandeiro galego para unir forzas ante a nova proposta da PAC, presentada pola Comisión Europea para o período 2028-2034. Para nós é esencial pois esa PAC que se xestiona en dous piares, por un lado pois eses fondos directos aos produtores, ás explotacións agrícolas e gandeiras, e por outro lado ese piar do desenvolvemento rural tan esencial para moitos factores, como pode ser pois os plans de mellora, a incorporación de mozos, o apoio ás industrias agroalimentarias. En definitiva, a garantir pois que teñamos un sector agroalimentario forte que vai directamente dirixido pois a esa soberanía alimentaria que é tan importante para Europa, que ten un denominador común que é a calidade dos produtos que se producen na Unión Europea, non? A conselleira asegurou que a nova proposta da PAC preocupa tanto polos recortes previstos como pola súa arquitectura. Gómez afirmou que o recorte inicial de máis dun 20% haberá que sumar o incremento no cofinanciamento en varias intervencións, polo que este recorte sería maior. Esta reducción de fondos supón de xeito aproximado uns 80 millóns de euros anuais menos pro rural galego e máis de 400 millóns no conxunto do período de programación da PAC. Para nada se cumplen as expectativas de manter pois ese fondo necesario e independente para o medio rural galego. Se traducimos en cifras, isto dun xeito moi estimado, esa reducción de orzamento, pois vamos a falar de que nos fondos FEAGA vamos a pasar de 680 millóns a 136 aproximadamente, é unha estimación, e no fondo FEADER vamos a pasar de 637 millóns a 103 millóns. E non se pode facer o mismo con menos orzamento. É imposible. Esa declaración de intencións está moi ben, pero
as medidas teñen que ir acompañadas pois dese financiamento suficiente para poder implementalas e leválas a cabo, non? E se falamos en termos xerais, estamos falando pois dunha reducción de 80 millóns de euros anuais, o que no período se traduce en 480 millóns de euros menos para o sector do agro en Galicia. Outro dos factores que nos preocupa moito é que incrementamos o cofinanciamento de moitas desas medidas. Non só é a reducción do orzamento global, senón que tamén se incrementa a cofinanciación por parte das comunidades autónomas de moitas das medidas. Co cal, pois temos, por un lado, ese máis dun 20% de reducción e, por outra parte, pois esa cofinanciación autonómica, neste caso, pois que vamos a ter que facer frente, non? A titular de Medio Rural denunciou que estamos ante unha proposta centralista ao integrarse a PAC nun fondo común para os gobernos centrais, no que tamén se inclúen asuntos sociais, defensa ou interior, entre outros eidos. Neste fondo único xeral só quedan blindadas certas medidas da PAC, pero non outras, como a intervención líder ou as que favorecen a mobilidade e a recuperación de terras. Deste xeito, os Estados membros serán os encargados de decidir como se distribúen os fondos entre as diferentes intervencións. Nese fondo común vai haber unhas determinadas medidas, unhas determinadas intervencións que si van a estar, digamos, protexidas, un orzamento protexido. Hai outras moitas medidas que van a ese fondo de cohesión donde pois irán pois outros fondos adicados a infraestructuras en xeral, a industria en xeral, a fondos de cohesión social, co cal haberá ese fondo de desenvolvemento rural que era tan importante para o medio rural galego, pois queda mermado. A determinados apoio a determinadas e intervencións en determinados sectores, como pode ser pois o sector do viño, pero todo isto está moi ben. Eso queda garantido, esas medidas ou esas intervencións, pero con 80 millóns de euros menos ao ano. E outra das cousas que non queda garantida é as infraestructuras rurais e a mobilidade de terras. É dicir, cando a conselleira de Mar se refería a ter en conta as peculiaridades dun territorio que o vimos demandando neste período no que estamos, que o norte de España ten unhas peculiaridades que non ten o resto de España, pois sigo insistindo neso. O minifundio e a dificultade de producir alimentos nunha rexión como Galicia en nada se pode comparar ao resto de España. Entón, se non temos garantidos seguir traballando no desenvolvemento do noso territorio, de dotar aos agricultores e gandeiros con unha base territorial máis ampla
Se non temos financiamento para traballar nesas medidas dende a administración, entón temos un problema. E iso é o que viñamos solicitando, así como esas prácticas agroambientais. É dicir, sí, nós temos uns condicionantes, somos o país dos 1000 ríos, pero iso conleva pois unhas limitacións que a única maneira de facerlles fronte pois é con un orzamento específico suficiente para implementar nelas. María José Gómez demandou unha convocatoria urxente e presencial da Conferencia Sectorial de Agricultura e Desenvolvemento Rural, unha petición que incidiu aínda non foi atendida polo Ministerio. Lamentou que a reunión non fora convocada, a pesares de que o propio regulamento da sectorial establece que estas xuntanzas convocaránse por iniciativa da Presidencia ou a petición de cando menos 6 comunidades autónomas. E queda mermado pois por dúas cuestións fundamentais, non? En primeiro lugar, pola reducción de fondos, que pasamos de ter un orzamento de 380.000 millóns de euros a un orzamento de 300 millóns de euros, é dicir, 80.000 millóns menos. Eso por un lado. E por outro lado, que ese sobre común vai a ir ao Goberno Central, co cal non vamos a ter garantizado pois ese orzamento que tiñamos pois para soster, por exemplo, as infraestructuras no rural, para proxectos de reestructuración do territorio, como pode ser a reestructuración parcelaria ou os distintos instrumentos de mobilidade de terras que viñamos tendo, co cal, bueno, pois nos preocupa moito. En definitiva, a Consellería do Medio Rural comprometeuse a traballar conxuntamente co sector para enviar ao Goberno Central e a Bruxelas todas as modificacións necesarias para conseguir unha PAC forte, diferenciada e con recursos suficientes. Gómez abogou por unha política agraria europea que non perda a súa esencia e que sexa verdadeiramente común. Esta nova proposta en canto á estructura e a dotación é insuficiente e é inxusta, consideramos que é inxusta con un sector que é o agroalimentario, que ten que ter esa seguridade de dotación orzamentaria suficiente, que era o que nós demandábamos e demandamos dende un primeiro momento, e pois para nós crea desigualdades, e crea desigualdades porque a política agraria común xa non vai a ser tan común no canto de que xa non vamos a ter ese orzamento que solicitábamos que fora específico para o sector agroalimentario. A conselleira recordou tamén que cada ano Galicia xestiona máis de 200 millóns de euros en axudas que benefician ao redor de 23.000 gandeiros e agricultores, que se complementan co resto de axudas do segundo piar, cifradas en arredor de 151 millóns de euros de gasto público total. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. A festa do Albariño deste 2025 volveu ser de récord. A 73ª edición da cita traeu a Cambados a case 217.000 persoas durante os 6 días de festa, o que supón un incremento de máis do 9,5% respecto do ano pasado. Nos encanta esta fiesta, siempre lo repetimos todos los años. Vinimos el año pasado y repitiendo. Todos los años, menos da pandemia, todos. Bueno, cal é o viño que máis che gusta? Nós todos, ó. Todos. Todos. O crecemento foi maior na xornada coñecida como P de Cuba, a previa ao inicio oficial das festas. Atraídos pola Orquestra Panorama, chegaron á vila máis de 18.000 persoas. Así as cousas, o día máis multitudinario foi o sábado, con máis de 63.200 visitantes. El vino, el ambiente, todo. Galicia. Comer tamén. Sí, comer.
Pero especialmente el vino, ¿no? El vinillo. El buen rollo que hay también. Exacto, eso es lo mejor. El buen rollo más que el vino. Yo soy de Cambados, vivo en Sevilla y los he invitado a todos. Les está encantando la fiesta. Eu pago todo, están todos convidados. A ver, el vino está bien. No controlamos mucho porque yo es la primera vez que vengo aquí, entonces... ¿Es la primera vez que vienes? Sí, ¿De dónde? De Vigo. ¿Es la primera vez que ves Albariño? Sí, la primera vez. A estas cifras hai que sumar as correspondentes aos residentes en Cambados e os regulares. En canto aos visitantes, a maioría procedían de outros puntos de Galicia, sobre todo das provincias de Pontevedra e da Coruña. Pola súa banda, Madrid, Barcelona e Asturias foron as principais orixes dos chegados de fora do territorio galego. En canto aos estranxeiros, destacan os procedentes de Portugal, Reino Unido, Alemaña e Francia. Vimos a disfrutar o ambiente, estamos ao lado da praia, creo que é unha das mellores festas que ten Galicia. ¿Cuántos días vindes? Hasta o domingo. O ambiente, o viño, que fai bo tempo. ¿Es la primera vez que vindes, no? Sí. Sí, es la primera vez que vindes. He estado gustando, claro. Genial, moi bien. ¿Y hasta cando estades aquí? Ata mañán. Estamos practicando porque para a semana temos unha boda e así vamos collendo ritmo. O que ninguén discute é o poder de convocatoria da Festa do Albariño de Cambados. Cun paseo da calzada ata Bandeira, o público non perdeu a oportunidade de desfrutar dos viños da denominación de orixe Rías Baixas nun ambiente festivo. O mellor é os amigos que fas bebendo viño. Porque, oiche, na casa bebendo leite non se fan amigos, No, está muy bien, sí. Hace buena temperatura, mucha gente, mucho vino. Así que nada. ¿Llevas dudas solas? Llevo tres y media. Onde haxa un albariño non hai outra cousa. Unha oportunidade tamén para as adegas. Máis de 40 participaron nesta edición da cita, trasladando ata o corazón de Cambados as súas elaboracións. Moitas copas, moitas. Aquí, O ambiente que tal? o ambiente genial. Ademais, co calor tamén todo xuda. A xente quere un viño fresquiño e que mellor senta. Cada ano adiántase máis, o mércores é unha pasada de xente que ven, o xoves tamén continúa e agora xa o venres xa está sendo, a verdad que con moita afluencia e a verdad que, bueno, moi contentos. A festa é fenomenal, bo tempo, boa compañía e boa comida, o sea que perfecto. O ambiente está sendo, vamos, o mellor, non? Sí, ambiente fenomenal sempre. Ahora viernes a máis, sábado outra vez e así hasta o domingo sin parar. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A festa do Albariño deste 2025 volveu ser de récord. A 73ª edición da cita traeu a Cambados a case 217.000 persoas durante os 6 días de festa, o que supón un incremento de máis do 9,5% respecto do ano pasado. Nos encanta esta fiesta. Siempre lo repetimos todos los años. Vinimos el año pasado y repitiendo. Todos los años, menos da pandemia, todos. Bueno, cal é o viño que máis che gusta? A ver. Nos todos, só. Todos. Todos. O crecemento foi maior na xornada coñecida como P de Cuba, a previa ao inicio oficial das festas. Atraídos pola Orquestra Panorama, chegaron á vila máis de 18.000 persoas. Así as cousas, o día máis multitudinario foi o sábado, con máis de 63.200 visitantes. El vino, el ambiente, todo. Galicia. Comer tamén. Sí, comer. Pero especialmente el vino, ¿no? El vinillo. El buen rollo que hay tamén. Exacto, eso es lo mejor. El buen rollo más que el vino. Yo soy de Cambados, vivo en Sevilla y los he invitado a todos. Les está encantando la fiesta. Eu pago todo, están todos convidados. A ver, el vino está bien. No controlamos mucho porque yo es la primera vez que vengo aquí, entonces... ¿Es la primera vez que vienes? Sí, ¿De dónde? De Vigo. ¿Es
É a primeira vez que ves o Albariño? Sí, é a primeira vez. A estas cifras hai que sumar as correspondentes aos residentes en Cambados e os regulares. En canto aos visitantes, a maioría procedían de outros puntos de Galicia, sobre todo das provincias de Pontevedra e da Coruña. Pola súa banda, Madrid, Barcelona e Asturias foron as principais orixes dos chegados de fora do territorio galego. En canto aos estranxeiros, destacan os procedentes de Portugal, Reino Unido, Alemanha e Francia. Vimos a disfrutar o ambiente, estamos ao lado da praia, creo que é unha das mellores festas que ten Galicia. Cantos días vindes? Hasta o domingo. O ambiente, o viño, que fai bo tempo. É a primeira vez que vindes, non? Sí. Sí, é a primeira vez que vindes. Estaba gustando, claro. Genial, moi bien. E hasta cando estades aquí? Ata mañán. Estamos practicando porque para a semana temos unha boda e así vamos collendo ritmo. O que ninguén discute é o poder de convocatoria da festa do Albariño de Cambados. Cun paseo da calzada ata Bandeira, o público non perdeu a oportunidade de desfrutar dos viños da denominación de orixe Rías Baixas nun ambiente festivo. O mellor é os amigos que fas bebendo viño. Porque, oiche, na casa bebendo leite non se fan amigos, No, está muy bien, sí. Hace buena temperatura, mucha gente, mucho vino. Así que nada. ¿Llevas 2 solas? Llevo 3, tres y media. Onde haxa un albariño non hai outra cousa. Unha oportunidade tamén para as adegas. Máis de 40 participaron nesta edición da cita, trasladando ata o corazón de Cambados as súas elaboracións. Moitas copas, moitas. Aquí, O ambiente que tal? o ambiente genial. Ademais, co calor tamén todo xuda. A xente quere un viño fresquiño e que mellor senta. Cada ano adiántase máis, o mércores é unha pasada de xente que ven, o xoves tamén continúa e agora xa o venres xa está sendo, a verdad que con moita afluencia e a verdad que moi contentos. A festa é fenomenal, bo tempo, boa compañía e boa comida, así que perfecto. O ambiente está sendo, vamos, o mellor, non? Sí, ambiente fenomenal sempre. Ahora viernes a máis, sábado outra vez e así hasta o domingo sin parar. Xa dixo Tim Atkin, galardoado escritor de viños e Master of Wine procedente de Reino Unido, que quere descubrir todo o referente aos viños de Rías Baixas. Por iso, na súa última visita, coñeceu e contactou cunha treintena de adegas de Rías Baixas para reafirmarse en que a variedade albariño é, segundo dixo, unha das mellores do mundo para elaborar viños brancos. Xa son 4 as visitas que leva o famoso xornalista británico a esta denominación de orixe, nun momento no que o viñedo se atopa en todo o seu esplendor, a vez que perfecto para probar a nada 2024, cualificada como excelente. Esta visita tamén contou cunha cata na sede do Consello Regulador, onde degustou 62 marcas de diferentes anadas, entre as que se atopaban, ademais da actual anada de 2024, viños do 18, 19 e así ata a presente. Entre este gran abanico de elaboracións non faltaron os escumosos de calidade, os viños con crianza e algúns tintos Rías Baixas. O mercado de Reino Unido está afianzado na segunda posición das exportacións dos viños de Rías Baixas, cun volume de máis dun 1.188.000 litros vendidos no exercicio de 2024 e cun ambicioso plan promocional. De feito, 5 prescriptores do Reino Unido visitaron esta denominación o pasado mes de maio. Atkin é un galardoado escritor de viños e Master of Wine con 35 anos de experiencia. Escribe para varias publicacións e tamén é co-presidente do International Wine Challenge e gañou máis de 30 premios de xornalismo e fotografía. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Pinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid.
Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbeck Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.